Benvidos a Filopodcast, un podcast no que abordamos as preguntas teóricas de abao de historia da filosofía. Hoxe, Hume, a crítica das ideas de substancia e causalidade. Nesta pregunta, imos explicar quen foi Hume, cales son as súas teorías máis importantes en relación ás citas propostas e concluir en torno á súa relevancia na historia da filosofía. O empirismo orixínase en Gran Bretaña durante a Idade Moderna. Conta como precedente con Francis Bacon no século XVI, quen cuestiona o método escolástico e defende que debemos elaborar un novo método para o coñecemento baseado na experiencia. Por outro lado, John Locke, no século XVII, funda o empirismo co seu Tratado sobre o entendemento humano de 1690, ao elaborar toda unha teoría en torno ao orixe do coñecemento que rivalizará coa do racionalismo de Descartes, xa dominante na súa época. E finalmente, David Hume, que é o autor no que nos centraremos nos máis, do século XVIII, culminará a versión máis completa e coherente do empirismo, sendo considerado, como decía antes, actualmente o autor máis importante desta corrente gnoseolóxica. David Hume, nado en 1711 e morto ou falecido en 1776, naceu en Escocia, Gran Bretaña, e é o máximo expoñente do empirismo, afondando pois na crítica da teoría da substancia e do principio de causalidade, que son os temas centrais desta pregunta, a cal o achegará, como veremos logo, ao escepticismo no campo do coñecemento. Mas, como veremos, era un escepticismo moderado e non radical ou paralizante. As súas obras máis importantes son Tratado da natureza humana, de 1738, e Investigación sobre o coñecemento humano, de 1748. Cabe sinalar que durante a súa vida desempeñou diversos cargos públicos e políticos como subsecretario de Estado e que foi unha figura destacada e destacable da Gran Bretaña do século XVIII despois de Cristo. Na filosofía moderna enténdese que a base do coñecemento son as ideas, entendidas como os contidos mentais sobre como é a realidade. Fronte á visión antiga do coñecemento que se basaba en entendelo como que nos chegaba de fora, a modernidade supón o xiro subxectivo de entender o coñecemento como un proceso que ten lugar no interior das mentes. O gran debate en torno ao racionalismo e empirismo non ven de iso, senón, en concreto, de saber de onde veñen ou teñen orixe estas ideas. Para os racionalistas existen ideas innatas, as cales ademais Descartes identificaba coas tres substancias, tales como a idea da alma, a idea do eu, a idea de Deus e a idea do mundo, a idea da propia realidade externa. Pola contra, o empirismo vai a defender que todas as ideas, incluídas estas tres ideas, teñen a súa base, de alguma maneira ou outra, na experiencia. Neste sentido, para os empiristas, a única fonte do coñecemento válida é a experiencia. Todo o que coñecemos provén do que percibimos mediante os sentidos. A partir desas experiencias elaboramos as nosas ideas e todo canto sabemos. De acordo con esta concepción, os empiristas negaban a existencia, como decía antes, das ideas innatas. Ao nacer non temos ningunha idea, porque todas, como decimos, proveñen da experiencia. A nosa mente é como unha tábula rasa, como un papel en branco, en palabras de John Locke, o fundador do empirismo, que influenciará fortemente a Hume en canto a esta visión. O modelo de coñecemento no que se inspiran os empiristas é o das ciencias naturais, como a física ou a química. Estas ciencias, que eran nacentes en aquel momento, baséanse na experimentación e, segundo os empiristas, elaboran as súas leis mediante a inducción, o cal é o procedemento que parte de verdades particulares para obter resultados universais mediante un proceso de generalización. Por exemplo, tras ver 20 cisnes blancos e ningún negro, podo chegar á conclusión de que non hai cisnes negros. Mais esta conclusión, esta é unha das ideas fundamentais do empirismo, sempre é limitada e probabilística, pois algún día podería ver un cisne negro e isto facer modificar a idea que eu tiña. Cousa que, por exemplo, pasou a nivel histórico, porque os cisnes negros non se conocían hasta a colonización ou o descubrimento de Australia, donde viron estes cisnes, e modificouse a noción de cisne que había hasta entonces. E a cuestión é que o empirismo se inspira en este tipo de visións ou feitos. Son, polo tanto,
as súas fontes de inspiración moi distintas das matemáticas, onde se inspiraban os racionalistas, onde o procedimento fundamental é a deducción. Os filósofos empiristas confían no método inductivo para construir coñecemento. Cabe sinalar que este era o mesmo método que xa empregaba no seu momento Aristóteles, e, polo tanto, consideran que a experiencia é a orixe do coñecemento, pero fronte a Aristóteles consideran que este tamén o seu límite e, como vos decía antes, non creen que se poidan establecer verdades universais a partir da propia experiencia, senón crenzas útiles. Por eso, máis adiante falaremos de que se moven nun certo escepticismo. A cuestión é que, por isto, como vos decía agora, os empiristas cuestionaron que se poida coñecer aquilo do que non temos experiencia, como poida ser a vida tras a morte, Deus, o ben, ou incluso a alma ou calquera feito futuro. Hume vai afondar na súa teoría do coñecemento empirista distinguindo por un lado as impresións e por outro lado as ideas, dentro da súa explicación de onde xurden as ideas, as cales, ao igual que Locke, tamén distinguirá entre as ideas simples e as complexas. Por un lado, as impresións proceden dos sentidos, polo que son vivas e intensas. En cambio, as ideas son copias debilitadas das impresións. Por exemplo, cando bebo un café, estou captando unha impresión mediante o sentido do gusto. En cambio, se horas despois recordo o sabor do café, a idea que me provoca ten menos forza e intensidade que a impresión original. Por outro lado, as ideas, como dicimos, son copias das impresións, e de novo podemos distinguir entre ideas simples e complexas, pois a cuestión é que Hume tamén facía esta distinción en canto ás propias impresións. A maioría de impresións son simples, pero tamén había algunha impresión complexa, por exemplo, ao vivir un feito traumático. Se pensades nun accidente de coche ou no seu momento de carruaxe, pois en ese momento de tensión no que todo che pasa nuns poucos segundos, se xera unha certa impresión complexa. E por outro lado, como vos digo, en canto ás ideas hai esa mesma distinción entre simples e complexas. As ideas simples para Hume son o produto da copia das impresións simples, como por exemplo o sabor dunha mazá, e as ideas complexas pois poden vir de dúas maneiras. Poden ser, como decimos, unha copia dunha impresión complexa, por exemplo, a suma do sabor, textura, color, a cor, quero dicir, e a forma dunha mazá, xa xerando algo máis complexo en si mesmo, ou por outra parte pode xurdir do establecemento de diversas relacións entre ideas distintas. De acordo con Hume, polo tanto, a mente humana tende a asociar as ideas de tres maneiras que ele estudou, que son, por un lado, en base á semellanza, en base á contigüidade, é dicir, a cercanía, xa sexa a nivel espacial ou temporal, e por outro lado, este é a máis importante, en base á causalidade, relación de causa-efecto. Estas leis de asociación entre as ideas permiten a nosa imaginación ligar unhas ideas con outras e tamén elaborar ideas complexas a partir das simples, pensando, polo tanto, que detrás dun feito sempre vai acontecer outro, ou eso, que todos os alumnos dunha aula, por ser de A, por ser de B, por ser de C, van ter un comportamento parecido pola contigüidade, cando non ten por que ser así, pero a nosa mente tende a facer esas xeralizacións. E aquí o que ven a decir Hume, pois é que esas xeralizacións poden ser crenzas útiles, pero non verdades absolutas. E de aí mesmo, desta forma de funcionar, é de onde salen, por exemplo, as propias ideas da sustancia, que non son ideas, como vos digo, innatas, sino ideas complexas. Para Hume, as sustancias son, como vos digo, unha colección de ideas simples que a nosa imaginación logrou reunir e conectar entre sí. De aí a cita literal de Hume, segundo a cal a idea de sustancia non é senón unha colección de ideas simples reunidas pola imaginación, fecho cita. Non se trata, polo tanto, de ningunha idea innata, senón unha idea adquirida, unha idea que ten a súa orixe na experiencia, aínda que, como veremos, en algúns casos, mal feita ou mal elaborada. Veremos a crítica que vai facer esta idea de sustancia posteriormente Hume. Por outro lado, cabe sinalar que esta distinción entre impresións e ideas resulta especialmente importante porque permite a Hume establecer o principio básico da súa teoría empirista. Segundo Hume, todas as ideas, como dicimos, producen en último termo de algunha impresión percibida anteriormente. Ata no caso das ideas ficticias, como a dun minotauro, esta procede de unión de ideas de cousas que sí que podemos percibir na experiencia, como un touro e un ser humano. Neste sentido, hasta ideas extrañas ou extravagantes
teñen algún tipo de orixe na experiencia, ainda que sexa a través dunha mala unión desa propia experiencia. Unha vez explicada a orixe das ideas, pasemos a ver a cuestión da validez do coñecemento. Para comezar, o empirismo vai a distinguir entre verdades de razón e verdades de feito, unha distinción que en parte xa estaba tamén no racionalismo, pero que pensaban que funcionaban igual no fondo realmente ambas verdades. En cambio, os empiristas van facer unha distinción moi grande entre ambos tipos de cuestións. Por un lado, as verdades de razón son as que teñen que ver coas matemáticas e coas ciencias formais, as cales non pasan pola experiencia. Por exemplo, a definición dun triángulo como unha figura con 3 lados. Esta é unha idea que non pasa pola experiencia ou non ten que pasar. Ou a triangularidade ou eso en que consiste un triángulo non fai falta velo para sabelo, ou para poder diseñar novos triángulos de forma infinita. Desta maneira, nestas verdades, as relacións que establecemos entre as ideas en base a semellanza, contigüidade e causalidade si son válidas e nos permiten alcanzar un coñecemento válido. Si que sabemos o que é un triángulo e esta definición vale para calquera triángulo, cousa que non pasaba, como víamos antes co exemplo do cisne, que a definición de cisne como basicamente unha ave de cor branca, pois non valía para todos os exemplares de cisne que nos puidéramos atopar en algún momento dado, aínda que non os conocéramos. Este tipo de cuestións, como a do cisne, teñen que ver co que se ven en chamar as verdades de feito, as cales son as que teñen que ver con como é o mundo, cos feitos que van a suceder e con ciencias como poida ser a propia física. Así, outro tema pode ser, por exemplo, o funcionamento do corpo humano. Neste caso é fundamental a experiencia, é algo útil elaborar crenzas sobre, por exemplo, que tratamento vai vir mellor para curar unha enfermidade ou outra, pero esta é a idea propia do empirismo, non podemos estar seguros 100% de que sempre se vayan a dar os mesmos resultados. Así, por exemplo, se colledes un prospecto médico, veredes números de probabilidades de que vos sinte mal ese medicamento. E, basicamente, veredes eso, que hasta algo que vos pode curar, en algúns casos, causa outro tipo de trastorno ou problemas. Por qué? Porque, en base a experiencia, sabemos que no mundo físico non todo funciona en base a un determinismo, unha relación causal que sempre se dea. E a cuestión é que, como decía antes, no fondo, para os racionalistas, as verdades de feito son similares ás verdades de razón e a través da nosa razón podemos predicir o futuro e saber o que vai acontecer. Recordade o mecanicismo de Descartes, o seu determinismo sobre o mundo físico. Aí tiña esta noción, pensaba que basicamente o que acontecera no mundo físico era algo análogo ao que acontece nas matemáticas en verdades absolutas como que 2 máis 2 é igual a 4. Neste feito, tiña un papel fundamental o principio de causalidade ou de causa-efecto que, como decimos, os racionalistas aplicaban para calquera cousa, basicamente aplicaban e establecían pois eso, esas leis físicas como leis causais nas que se vía todo determinado de forma absoluta. E así o propio Hume explica como se usa moitas veces este principio para tratar de predecir que o que vai acontecer, incluso esta idea de que tras unha causa, como poida ser prender un lume debaixo dunha pota con auga, sempre vai vir un efecto, por exemplo, que esa auga comece a quecer. De aí sale, como decía antes, a cita de Hume de que todos os razoamentos referentes a materias de feito parecen, esta é unha idea fundamental, parecen estar fundados na relación de causa-efecto. Pecho fita. Pois fronte ao que pasaba, segundo os racionalistas, os empiristas, sobre todo Hume, remarca moito que este tipo de relacións que nos pensamos que se van dar sempre é un produto no fondo da costume. É dicir, eu experimentei moitas veces que isto sempre acontecía así, que tras A sempre viña B, pois penso, espero que no futuro se vai a dar igual a situación. Pero non deixa de ser unha cuestión psicolóxica que ten que ver cunha costume, pero que, según Hume, non podo saber a ciencia certa, que non teño un coñecemento total do que vai acontecer, sino que, como decimos, é un produto destes mecanismos da nosa mente que intentan saber que vai pasar para saber como actuar e que tamén teñen unha necesidade de pensar que hai algún tipo de orde no mundo, que o mundo responde a unha orde fixa. Por certo, esta é unha idea que tamén está en Nietzsche, na súa crítica
pois a toda a visión que ven de Platón, pasando por Descartes e pasando por outros autores, de que no mundo hai un orde absoluto e que basicamente non o podemos conocer. O propio Jung remarca que esta necesidade de orde, como dicimos, ten que ver con un sentimento de sentirte mal se non sabes que esperar do futuro e que é o que nos fai pois xerar este tipo de expectativas que son razonables e que poden ser, como decía antes, crenzas útiles, pero que un filósofo, que unha persona de coñecementos, de sabedoría, que un sabio, dito de outra forma, pois debe saber que non pode tomar como verdades absolutas. Pois a cuestión é que ti podes conocer un fenómeno A e podes conocer un fenómeno B que pensas que é derivado do anterior, pero ti non tes ningún tipo de impresión do feito causal. Esa conexión de que A implica B é algo que nós realmente non podemos conocer. Nos vemos o lume debaixo da pota e nós despois nos podemos queimar se metemos a man aí dentro, pero non temos a impresión de que unha cousa conduzca a outra. Dita relación só é, como decimos, unha sensación que procede do hábito xerado en nós pola repetición de moitas experiencias similares. Como decíamos antes, este é o motivo que leva a situar a Hume e os empiristas como pensadores escépticos sobre as posibilidades e os límites do coñecemento, xa que pensan que sempre vai ser limitado e probabilístico e negan a posibilidade de verdades absolutas, tal como defendían os racionalistas. Neste sentido, para Hume, as leis causais da ciencia son regras prácticas útiles, mais que de ninguna maneira poden mostrarnos a verdade absoluta e definitiva das cousas. Noutras palabras, a causalidade non aceptable dende o punto de vista racional e, sin embargo, imprescindible dende o punto de vista vital. A nosa natureza lévanos a buscar explicacións da realidade da mesma forma que nos pide alimento, como decíamos antes, dende esa necesidade psicolóxica de ter unha certa orde a que asirte, a que agarrarte. Necesitamos explicar as cousas e necesitamos esperar que a realidade se vai a comportar de unha determinada forma, pero o que facemos, como decimos, é trasladarlle a natureza esa esperanza, algo humanamente aceptable, pero que dende a filosofía debemos mirar dunha forma crítica. O que non é aceptable é consideralo racionalmente válido, como se estivera, pois eso, a facer a filosofía ao longo de toda a súa historia a través de múltiples autores, como decíamos antes, en especial Platón ou o propio Descartes, este tipo de autores que tiñan esta concepción máis racional/racionalista, no caso de Descartes proto-racionalista, pero que ten que ver cun certo dogmatismo en canto á cuestión da verdade. E contra iso, contra o que se levanta Hume, contra o que se amosa como un pensador escéptico, pero, como decimos antes, non é un escepticismo paralizante como o de Pirrón de Elis, senón que é un escepticismo moderado ou académico, en tanto que non nos pide ou exixe unha epogea, unha suspensión do xuízo, como facía Pirrón, que imposibilitaba, polo tanto, calquera tipo de coñecemento, senón que o que fai é rebaixar esas pretensións epistemolóxicas do saber científico, que ten que ver co que chamábamos ese problema da inducción e reconocer o problema, que o método inductivo é o único método válido, pensa Hume, pero non é un método que nos dé a verdades absolutas, senón crenzas útiles, nos movemos no probabilismo. Pero a cuestión é que, como vos decía, Hume non trata de invalidar a nosa confianza na ciencia e no seu valor práctico, senón establecer os seus límites. Por outra parte, donde sí que podemos decir que entra máis a saco Hume é no campo da metafísica. Aí sí que vai con todo, en tanto que, como decíamos antes, a teoría da substancia dos racionalistas toma como base a súa identificación cas nosas ideas de alma, Deus e mundo como esas tres substancias, as cales tamén se reflexan na nosa mente como ideas innatas que temos dende que nacemos, e Hume rexeita todo iso. Rexeita a teoría das ideas innatas, rexeita a teoría da substancia, e se opón frontalmente á teoría dos racionalistas. Para Hume, non hai unha unidade e base ontolóxica do eu en tanto que alma, nin hai unha proba algunha da existencia de Deus, e tampouco podemos ter un coñecemento completo diso que agrupamos baixo o concepto de mundo ou de realidade. Para os empiristas
é a costume e a imaginación o que nos leva a atribuirlle ao conxunto de cualidades e ideas dispersas que, por exemplo, compoñen a nosa vida, pois como unha unión, un nexo, unha base ontolóxica, unha esencia do que denominamos eu, esa alma, ese suxeito que está máis alá de cada experiencia concreta. Mas para os empiristas non hai unha base ontolóxica detrás, como digo, que xustifique esta afirmación. De acordo con Hume, creer que existen sustancias exteriores e independentes en nós, tales como a existencia, por outra banda, do mundo sensible, pois é unha suposición útil, pero non unha certeza indubidable. É dicir, e por outro lado, o mesmo aplica a idea de Deus, a cal tamén pode ser unha crenza útil se che dá tranquilidade ou reforza un pouco a túa base moral, pero tampouco é algo que poidas saber, ou que poidas conocer. Neste sentido, por un lado, como acontece con outras ideas, adoptamos a idea do eu en base a certas continuidades e a aparición da memoria e da imaginación dada novamente a nosa necesidade de coherencia e de explicación. Mais non hai unha impresión do eu. Cando facemos unha labor de introspección, só nos atopamos un feixe de sensacións, de pensamentos e de emocións, os que ademais son cambiantes. O eu de hoxendía ten pouco que ver co eu de fai 10 anos ou de fai 20 anos. Por outro lado, algo similar acontece coa idea de Deus. Non é un obxecto de ningún tipo de impresión concreta, senón que chegamos a él a través de aplicar o principio de causalidade e de aplicalo mal, porque, según Hume, só se pode aplicar para establecer crenzas útiles no campo da física, no campo das cuestións de feito. E se che dan verdades absolutas no campo das matemáticas, das cuestións de razón, pero que non podes aplicar o principio de causalidade para irte a algo metafísico, algo do que non tes experiencia, para situalo como unha causa de algo que sí que existe neste mundo físico, como a nosa propia existencia. Según Hume, esas probas de existencia de Deus que fan os racionalistas e que se basan basicamente en aplicar este principio de causalidade son todas elas inválidas. En canto á ficción en torno ao mundo externo pasa algo similar. Nos temos impresións de sensación sobre o mundo externo, pero esta agrupación de todas elas, este xerarte unha idea complexa sobre como é o mundo entendido como un algo continuo e ordenado, pois de novo non deixa de ser unha ficción, algo que non se sostén dende o punto de vista substancial e esencial. Pero, como decimos, pode ser e é, de feito, unha crenza útil pensar que hai un mundo, que existe, ou que os seres responden a algún tipo de orde. En ese sentido, Hume non rexeita o valor da ciencia, só trata de establecer os seus límites. En conclusión, David Hume foi un filósofo fundamental dentro da filosofía moderna ao xerar a teoría empirista e unha das teorías empiristas, como decimos, máis coherente, porque sigue o camiño xa empezado, sobre todo por Locke. Dirá del precisamente Immanuel Kant que o espertou do soño dogmático ao darse conta dos problemas da teoría racionalista en canto, sobre todo, a súa teoría da sustancia e o uso que facían eles do principio de causalidade, o cal para Hume, como decimos, pois non se podía aplicar no campo da metafísica e o mismo vai pensar Kant. Pero a diferencia de Hume, Kant vai a recuperar a validez deste principio para establecer verdades universais no campo da física ao situalo como unha das categorías do noso entendemento e algo que non depende tanto de como é o mundo externo, sino de como funciona a nosa mente humana. En resumo, o que vai facer Kant pois é unha síntese da teoría racionalista e da teoría empirista, e sin Hume, sin o empirismo, tampouco habería Kant.